Pasou don Godello con dona Mencía e van por a casa polo val das viñas. Daquela xuntaza foron de padriños a rica viura e o rico caíño. Houbo baile e foi a mellor parexa, mozo merenzao e a mociña fresca. A nena garnacha púxose vermella porque o vencellao fíxolle unha festa. Con esa nena tora que din bicibeira. Quered? O andaluz foi de brincadeira. E a nai da rapaza, a María Ordoña, polo Miñaredo andaba chorosa. Fillo da Mencía e máis do Godello, un neno barrudo ledo rebuldeiro. Dos que din as xentes, arde nun candieiro, naceu polo Cristo no mes de setembro.